O incendio declarábase contra as 4 da madrugada no número 4 da Rúa San Roque de Vilagarcía. Os compañeros que estaban de quenda recibiron a chamada no parque do 112 alrededor das 4 da madrugada informando dun incendio urbano na Rúa San Roque no que confirmaban que había persoas atrapadas pedindo auxilio pola fachada. En concreto, unha muller foi rescatada cunha escada polos efectivos de emerxencia a través dun dos balcóns. O incendio declarábase no interior da súa vivenda moi preto da porta e a fiestra era a única vía de escape que lle quedaba. Reaccionou moi ben porque o que hai que facer en estes casos, non, que intentar sair da vivenda, se non se é capaz, como en este caso, cerrar a porta ao lume, cerrar a porta ao fume, facerse ver desde unha fiestra, non? Foi o que fixo, saiu todo máis ou menos ben. Unha vez rescatada, a muller foi trasladada ao Hospital do Salnés. Tamén foi evacuada outra persoa do sexto andar. O resto dos veciños foron confinados dentro das súas vivendas debido á gran cantidade de fume que tamén afectaba o tiro das escaleiras. Dentro da vivenda sí que había gran cantidade de fume, gases produtos da combustión e bastante temperatura. E no cañón de escaleiras había tamén moito fume que dificultaba a evacuación do edificio, polo que se optou por ir porta por porta e confinar aos veciños que estaban nas súas vivendas, claro. Polo de agora descoñécense as causas que puideron provocar o incendio, aínda que todo apunta a que a orixe está nun cadro eléctrico na entrada da vivenda afectada. Estáse investigando, ten que investigalo tamén a Policía Científica, pero bueno, todo parece indicar que se orixinou moi preto da porta de entrada, o que dificultou que a persoa habitante dese piso pudiese evacuar. En canto a danos, os principais están dentro da vivenda da víctima. Segundo indican os efectivos de emerxencias, viuse especialmente danado o corredor no que se declarou o lume. No operativo, ademais de emerxencias de Vilagarcía, os bombeiros e os efectivos sanitarios, interveu tamén a Policía Local e a Nacional.